Máis dun milleiro de taekwondistas chegados dende diferentes clubs de ámbito autonómico, nacional e mesmo internacional, coa presenza de clubs portugueses, daránse cita esta próxima fin de semana no pabillón polideportivo da Fieiteira para tomar parte na 17ª edición do Campeonato Internacional Cidade de Ribeira. A cita, que será puntuable a nivel galego e nacional, aglutinará diversas modalidades, como é o combate, a técnica, o freestyle ou mesmo as exhibicións. O sábado 15 contaremos sobre 750 deportistas na categoría de combate, donde iniciaremos pola mañá cos infantiles, precadetes, absolutos e másters. E despois pola tarde pasaríamos ca categoría de junior e cadete. O domingo, o 15, está dedicado para a modalidade de técnica, exhibición e freestyle. Nesa contamos sobre uns 450 deportistas. Dende a organización destacaron o alto nivel participativo neste torneo, así como tamén as novidades dos sistemas electrónicos a empregar na competición. Este ano, como unha das novidades principales, será a primeira vez que se utilice en toda Galicia os sistemas electrónicos de generación 2, que é unha evolución superior dos petos electrónicos e dos cascos que a marca da Edo pon a disposición para a Olimpiada. Vamos a ver como funcionan, na Olimpiada deron un moi bo resultado. A organización destacou a colaboración do Concello, así como tamén das distintas empresas patrocinadoras que fan posible este campeonato. Dende o Natural Sport tamén anunciaron que a Federación lle outorgou a eles a organización do próximo Campeonato Galego Absoluto, a celebrar o 16 de decembro.